O primeiro dos dereitos humanos debería ser o dereito a soñar. Temos unha oportunidade de exercer ese dereito, debemos exercerlo sempre que poidamos, pero un espazo ideal para exercer ese dereito á liberdade, a soñar, é o libro. É o espazo físico, un espazo virtual, onde crear algo que non existía antes, participar nesa creación, facer que levede a memoria e sobre todo que sexa un espazo en man común, un espazo onde cada quen ten a súa ollada, un espazo de diversidade, pero tamén un lugar rebelde, insurxente, solidario, onde compartir a mellor maneira